Jenny, encantadísima de volver aquí a este recanto de Lugo Norte e encantadísima de volver contigo. Encantada de volver a verte aquí. Pois, chamámoslle o Muiño do Rañego, é un lugar super especial e super fermoso. Como vai esta experiencia recantos polo momento? Disfrutando, a tope dos compañeiros do concurso e desta experiencia. Estou super agradecida co público, coa familia, inmensamente agradecida e espero que me sigan apoyando e botándome a tope aí, por favor. Son Noelia, prima de Jenny, ten que confiar nela, sacarse os nervios, disfrutar e demostrar o que vale. Que bonito, que bonito. Eu son Fina, son a nai de Jenny, sempre lle gustou moito cantar, sempre foi unha cantarina a seguir, que esta hora lévalo facendo moi ben, o sea que, adiante. Eu son César, son o marido de Jenny. Eu teño que dicir que son un pouco imparcial, aínda que, bueno, son o que máis a escoito, porque diariamente, a todas as horas, a escoito cantar, que cada día vai mellorando, pois cada vez mellora en todos os aspectos, e sei que vai facer genial. Eu son Rubén, que son o irmão de Jenny, e lembro que leva cantando desde sempre. Sempre lle gustou moito e quero mandarlle moito ánimo. E como fai? Canta ben. Canta ben. Por favor. Pois aquí seguimos, loitando, espero que me sigades apoiando e intentar facer o mellor posible, que vos guste moito a miña actuación. Moitas gracias a todos, un biquiño.